Bo día. Imos comezar a mesa redonda, a única mesa redonda do curso. A hora de deseñar esta mesa de experiencias, consideramos que era interesante traer a estas tres persoas que están aquí, a María, a Anxo e a Lorena, porque inda que teñen experiencia de traballo de recollida de campo, son tres experiencias diferentes. Obviamente, os tres foron falar coa xente, recolleron toponimia, pero tanto polo ámbito como onde recolleron, como por como chegaron a facer ese traballo de recollida, como polo tempo que lle puideron dedicar, a trascendencia que tivo o seu traballo, e mesmo pola súa formación, son diferentes. Entón, consideramos que eran experiencias que podían completarse e enriquecer todo o resto do programa do curso. Bueno, esperamos que vos guste. Teño aquí a miña esquerda a María Dolores Ferro, é licenciada en Filoloxía Galega pola Universidade de Santiago de Compostela. 2 meses antes de rematar a carreira comezou as prácticas profesionais como asesora e correctora lingüística para a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, pero casi inmediatamente empezou o seu contacto co mundo da toponimia. Ademais de publicar ten un artigo publicado na revista A Pedreira que se chama Mamá, papá, como se chama aquel sitio onde? Pois, ademais diso, tamén realizou labores de redacción e de presentación de programas sobre toponimia para Acuarela Comunicación. Podedes ver o programa Falemos de Pedras e Lugares en www.linguagalega.tv. E, ademais, e por iso está aquí hoxe, traballou como técnica de campo para o proxecto Toponimia de Galicia entre os anos 2003 e 2010. Recolleu en 10 concellos diferentes, iso non quere dicir que recollese intensiva e completamente os 10 concellos, foi en diferentes graus, algúns recolleunos todos, outros recolleu pois algunha zona, e ademais foron concellos de características moi diferentes, pois había desde Taboada, que é o concello, ela dicía que é o concello das grandes explotacións leiteiras, que non ten nada que ver, por exemplo, con Campolameiro ou Palama. Ben, no outro extremo da mesa, alá no fondo, temos a Lorena Carrasco. Lorena tamén é filóloga, tamén é licenciada en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo, é especialista en literatura galega, e aínda que realizou moitos traballos relacionados coa literatura, tamén chegou ao mundo da toponimia, sobre todo da man do Concello de Vigo. Estivo recollendo na parroquia de Beade para o Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Vigo. Tamén é autora de varias unidades didácticas sobre toponimia que están incluídas no proxecto Meu Coñecéndonos, Descubríndonos, que é un proxecto que está coordinado polo Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Vigo e que Marta Souto nos vai presentar o día 23 en Gondomar, está dentro do programa deste curso. Por último, imos con Anxo Rodríguez. Anxo Rodríguez é o membro máis novo do Instituto de Estudos Miñoranos, así que está na casa. Participou con esta institución en varias excavacións arqueolóxicas, como o xacemento paleolítico do Cabrón en Arbo, tamén en fosas comuns, como a de Vilar Maior ou a Volta dos Nove de Baiona. Tamén ligado ao Instituto de Estudos Miñoranos, recolleu toponimia, ainda que non comezou ligado ao Instituto de Estudos Miñoranos. Non sei se despois ele nos vai contar como comezou. Ele naceu na parroquia da Baíña, no Concello de Baiona, e ali onde estivo recollendo toponimia durante 3 anos. Leva 3 anos recollendo toponimia únicamente no seu concello, no Concello de Baiona. El recolle toponimia como afección. María e Lorena recolleron de alguma maneira profesional. Despois de 3 anos, non sei, unha afección tamén un pouco longa, e que a recolla por afección non quere dicir que o faga nin con descoido, nin con falta de rigor, como veremos agora despois do seu relatorio. Teño que dicirvos que el non é filólogo,
estuda segundo de bacharelato, porque ten 17 anos, se lle restades os 3 anos que leva recollendo toponimia, veredes que empezou a recoller toponimia aos 15 anos. E nada máis, deixo-vos, non lles roubo máis tempo, deixo-vos primeiro con María. Gracias. Bos días a todos e a todas. Quero felicitar primeiramente a organización por levar a cabo esta iniciativa. Como vedes no guión, vou comezar explicando como foi a miña chegada ao mundo da toponimia, polo que intentarei facer un resumo de 20 minutos aproximadamente sobre as miñas experiencias ao longo de varios anos como técnica de campo. Ben, comecei a finais do ano 2003 nun concello do interior da provincia de Pontevedra, totalmente descoñecido para min até este momento. Este foi o meu primeiro contacto co mundo da toponimia, a nivel laboral, o cal me valeu de ponte para anos máis tarde pasar a formar parte do equipo de técnicos do proxecto Toponimia de Galicia. Por outra banda, os municipios e lugares nos que tiven a oportunidade de traballar, como ben dixo Conchi, caracterízanse por ser en zonas do interior, polo seu baixo número de habitantes, que na súa maioría son de idade avanzada, e unha marcada dispersión dos núcleos de poboación, aínda que esta última característica non é afín a todos eles, como veremos, senón só algúns. Deste xeito, aparte de describir e explicar a miña metodoloxía de traballo, vou tentar comparar as diferentes zonas de recollida nas que estiven e exemplificar coas miñas vivencias persoais que me sucederon ao longo de todo ese tempo. Voume centrar agora no traballo de recollida, dende a miña óptica como técnica de campo, facendo referencia, por unha banda, ao traballo previo de documentación e información sobre as zonas de traballo, e por outra a busca de informantes, é dicir, como realizaba eu estes pasos. Así, unha vez que recollía o material facilitado polo SIDGA, as fotografías aéreas, o mapa do Instituto Xeográfico Nacional, un mapa en papel cebola que me valía para superpoñer o anterior e ver os lindes parroquiais, xunto coa base de datos, dispoñíame para estudar a zona que me encomendasen. Nos días posteriores analizaba o lugar de traballo e as súas características grazas ao validado de información toponímica do IXN e do nomenclator desa zona, que aparte de achegarme información dos nomes, tamén me axudaba a ver as características do terreo, como dixen antes, a dispersión dos núcleos de poboación ou a orografía. Tomo como exemplo a diferenza que me atopei en zonas da comarca do Deza, a Ribeira Sacra de Lugo. Nesa podemos observar as diferenzas que hai nos lugares, é dicir, na primeira os lugares estarían máis concentrados fronte á segunda parte, onde se ve que os lugares están máis esparcidos, non? A primeira corresponde á zona de Lalín e a segunda sería Fornelos de Montes. O mesmo acontece se compara o tipo de terreo destas zonas anteriores, xa que os máis de 1000 metros que se dan na Serra do Cando ou no Suído contrastan profundamente coa superficie máis chaira das terras da comarca de Chantada. Que pasa, eu non lle toco, perdoade, que me marea un pouco. Eres tía, Non sei, o mellor é os ratos. os guapentes. Bueno, que... Pois, eu manteño aquí, non te preocupes. E o mando que tiña eu? Non sei. Arracho. Vale, unha señora. Bueno, pero... Aí. Sí. Bueno,
Unha vez que tiña toda esa información, contactaba co Concello no que ia traballar. Para iso concertaba unha entrevista co alcalde, na que poder explicarlle o labor que realizaría. Conxuntamente, ese mesmo día, aproveitaba para preguntarlle por todo tipo de información da zona que me puidese axudar ou que poderían facer por min dende a alcaldía. Deste xeito, a colaboración de cada municipio no que traballei foi moi distinta. Por exemplo, nun puxeronme un bando por aldea. Deste xeito, a colaboración de cada municipio que me axudou moito, xa que o feito de que a xente soubese da miña presenza diminuiu o grado de desconfianza por parte dos informantes, algo que, como sabedes, é un punto moi importante a hora de realizar enquisas. Noutros pasaronme listaxes de posibles informantes de cada lugar, dos presidentes das comunidades de montes de cada parroquia e mesmo dos pedaños ou alcaldes de barrio. Esta axuda foi diferente segundo a zona na que me atopaba. Así, en concellos de montaña, os presidentes do monte facilitaron información, mapas dos que puiden tirar microtoponimia, lindes parroquiais, e incluso acompañaronme e puxeronme a miña disposición coches para acceder ao monte. Por outra banda, os pedáneos foronme de axuda en algún dos concellos de Ourense nos que estiven, xa que me axudaron a recoller a súa zona e incluso me acompañaron a outros lugares. Ademais, tamén teño que facer referencia ao persoal dos concellos, auxiliares, bibliotecarias, subalternos e demais, que aparte de conseguirme posibles informantes, achegaronme moitísimos datos da zona que me foron de grande axuda. Publicacións ou revistas, folletos de todo tipo, sobre estudos arqueolóxicos, rutas de sendeirismo, etc. Así, daquelas publicacións que me podían ser de apoio, tiraba listaxes de microtopónimos por aldeas, como as do IGN ou as do nomenclator, para preguntar despois por eles en campo. Ademais deste material de apoio, teño utilizado os planos do catastro, nos concellos que dispuñan deles, xa que non todos, por exemplo, no Concello da Lama, polo que empecé, non tiña este tipo de planos. Podesme pasar a seguinte? Deste xeito, neste día de visita ao Concello, intentaba levar o ben algún folleto do proxecto, como vedes aí na diapositiva, ou un cuarto de foto digitalizada dun municipio que xa estivese rematado e presentado, para que puidesen ver o resultado final do meu labor. Como anécdota, teño que contar que en Fornelos pasoume de pedirme o DNI para saber quen era, porque andaba moita xente romanesa pola zona e non ia ser o caso de que, bueno, fose unha delas. Entón, unha vez rematada a visita ao organismo local, dispúñame para recoñecer a zona e para iso utilizaba os datos tirados da documentación previa e ia apuntando nas fotos ou con post-its todos aqueles elementos que eu pensaba que me podían axudar como referencia, é dicir, pontes, nomes de lugares, cruceiros, ríos. E demais elementos da paisaxe, non? En días posteriores preguntaballes por eles os informantes e o meu paso seguinte era escoller a zona pola que ia empezar a traballar. Ás veces teme coincido de empezar mesmo no núcleo urbano, onde se situaba o Concello, e xa contactar ese mesmo día con algún informante que me facilitase na casa consistorial. De non ser así, dispoñaba a buscar o seu pola miña conta para concertar unha cita e despois empezar coas enquisas e a recollida. Ben, deste xeito, ao chegar a un lugar, falaba con alguén que vise na zona, explicaba o que estaba facendo, por se me podía ser de axuda ou podía me mandar a xunto outra persoa, dicíalle que buscaba informantes de idade avanzada, coñecedores dos nomes de lugar, que levasen allí toda a vida. Como curiosidade tamén, teño que contarvos que unha vez dei 5 voltas, ou 6, xa non me acordo, a unha aldea para que alguén me axudase. É dicir, ninguén quería, por medo, desconfianza. Ao final unha señora díxome, bueno, nena, como me das un pouquiño de pena, pois vouche axudar, porque claro, podería ser a miña filla e, bueno, e ao final, pois, veu comigo, pateamos as fincas e díxome todos os nomes da zona. Ben, por outra banda, sempre buscaba ou intentaba un informante que fose ideal, non, para cada zona na que estaba realizando o traballo de campo, non? Non sempre o conseguín, evidentemente,
Así que, por exemplo, en zonas de montaña botaban mans dos cazadores, de persoas con gando no monte, ou que tivesen que andar con el, xa que por necesidade tiñan un amplo dominio da zona, non? Ou tamén no caso dos ríos, dos muiños e demais, de pescadores, non? En zonas de granxas leiteiras, do interior de Galicia, os gandeiros foron os que máis me axudaron, porque coñecían as terras como a ninguén, aparte de que a maioría dispuña dos planos do catastro e se entendía polas fotografías aéreas. O tratarse de zonas nas que traballaba e vivía máis do campo, as terras víanse mellor delimitadas e había menos zonas abandonadas e con maleza. Esta diferenza no uso da terra víase reflectida na densidade de microtopónimos que recollía a posteriori, así nos lugares de aparcelamento era menor, evidentemente, aínda que intentei sempre recuperar todos aqueles que me fose posible, ou igual que os nomes que ficaron somerxidos nas augas de algún encoro no que estive, por exemplo, no de Fornelos de Montes das Eiras. Recollín todos aqueles que puiden. Por outro lado, moitas veces un informante non só me era válido para recoller na súa zona, senón que me servía de ponte para chegar a outros e romper o medo e a desconfianza da xente. Este é un método que teño utilizado moitas veces, o de que me podería axudar na seguinte aldea. Teño que poñer como exemplo o caso dun carteiro de Taboada que me guiou e acompañou a xunto diferentes informantes varios días durante as súas horas de reparto. Un xesto moi amable, a verdade que lembro con moito cariño. Pasando a falar da enquisa, en si mesma, intentaba quedar sempre con 2 persoas mínimo para que así a información xa me quedase contrastada. E deste xeito, se un informante non se acordaba de algo, o compañeiro sempre lle axudase a lembrar eses nomes, non? Así tamén, tal e como se dixo en días anteriores, procuraba o grupo ideal formado por avós, fillos e netos. Unha vez sucedeume algo moi curioso, a verdade, e que cada vez é menos habitual, e foi que un rapaz de 11 anos sabía todo sobre a súa aldea, ata o último nome, e axudáballe a boa a lembrar os nomes, incluso. El contoume que adoitaba ir co cabalo na compaña do pai e os irmáns a fin de semana, e esa era a razón pola que sabía toda a toponimia. Por outra banda, se só tiña un informante e quedaba con el varios días, sempre lle preguntaba polos nomes do día anterior para ver se nos dixera ben. Hai que dicir que de tanto preguntar, moitas veces incluso me chegaron a mirar con cara rara, porque non entendían a miña curiosidade excesiva, pero digamos que era un método que utilizaba para tirarles a lingua e a parte da toponimia que me dixesen lendas, léxico e todo o que pudese sacar. Ás veces, bueno, incluso teño quedado coa sensación de ser pesada, cansina e demais. Ben, xa que fixen referencia ás lendas, vou contar unha que recollín en varios lugares. Un topónimo que me deron foi a Eira dos Vellos, unha zona de monte chamada así porque neste lugar acababan todas as persoas maiores da zona. Estas eran levadas polos fillos cando chegaban a unha certa idade, non? Entón, conta a lenda que un pai, ao ser levado polo fillo, el díxolle: meu fillo, ten en conta que o que estou hoxe aquí son eu, pero o día de mañá vas a estar ti. Entón, ante isto, colleu o pai e levou outra vez para casa. Supónse que esta é unha historia que os pais lle contaban aos fillos para que non tirasen con eles, é dicir, para que os cuidasen, non? Seguindo co que estaba a falar, no caso de realizar a enquisa un só día, contrastaba a información que me dera esa persoa co informante da seguinte aldea. Nesta situación, o máis habitual é que me dixesen: quen che dixo isto está mal, isto non é así, isto ten outro nome. Entón, nestes casos, o que facía era apuntar o topónimo 1 e o topónimo 2, de haber 3 ou máis nas observacións. Ben, tamén cheguei a ter serios problemas a hora de marcar os lindes parroquiais, porque por onde era para uns non era para os outros. Nestes casos intentaba non discutir, evidentemente, decidilo polo que me contaban por onde ia o límite.
A verdade é que sempre terminaba dicindolles que o meu traballo non era para nada perxudicar, o sea, que non lles iba a perxudicar para nada, porque pensaban que, o mellor, pois, os litixos e demais que ian ter problemas, non? Outra curiosidade das enquisas en grupo é cando se xuntan demasiadas persoas, como se dixo outro día, e acaba sendo un pouco complicada. Este tipo de situacións sí que me teñen pasado, en concreto lembro unha nunha cantina dun bar, dunha aldea de montaña na que conseguí moitísimos topónimos por ser un día de chuvia e atoparme coa maioría dos cazadores reunidos nese lugar. Por outra banda, en canto aos tipos de enquisa que realizaba no meu traballo, teño que dicir que a maioría das veces realiceinas de tipo móvil, é dicir, a pé de campo. Aínda que se previamente eu miraba que os informantes entendían as fotos, ben que dábamos na súa casa ou fora, ou ben no lugar público, como a casa da aldea. Outras veces repasaba con eles todos os topónimos que fóramos recollendo ao longo da enquisa, como podedes ver na diapositiva, para ver se nos faltaba algún. En lugares de granxas gandeiras, moitas veces, utilizaba a sala dos tanques do leite para apoiar o material e realizar a enquisa. Sí que teño que dicir que o meu traballo como técnica dependía exclusivamente dos horarios dos informantes, evidentemente, do seu traballo no campo. Deste xeito, en familias nas que había traballo de muxidura, tiña que quedar con eles ou a media mañá ou despois de comer. Outras épocas do ano, como a vendima, tamén supoñían para min un atranco para atopar informantes disponibles. Relacionados con isto están os moitos problemas que me atopei durante eses anos como técnica de campo. Vou falar a continuación deles e das solucións que eu lles teño dado. En primeiro lugar, o máis habitual, e co que seguramente estarán de acordo os meus compañeiros, é a desconfianza. Por este motivo, sempre intentei que soubesen da miña presenza, aínda que ás veces non facía falta, porque xa lle lo comentaran antes de chegar eu. Ti esa rapaza que anda por aí collendo os nomes dos lugares e demais, non? Así, moitos informantes pensaban que era para o catastro, e ante isto, o que eu facía era explicarles o resultado final. Ás veces co folleto ou coa foto rematada. Se isto non funcionaba, dicíalles que non ia quedar a súa aldea baldeira, dado que os veciños do lado xa me axudaran a completar a súa. Isto de retalos, a verdade, funcionoume bastante ben. De non ser útil este método, o que facía finalmente era utilizar a pena, como vos dixen. Ben dicido que cobraba por topónimo, como dixo Vicente outro día, ou ben recalcándolles que me pedía moitos nomes ao final do mes. En segundo lugar, no meu caso, outro problema foi a falla de informantes, xa que os que había non eran válidos por seren de fora ou por non saber. Nesta situación, a solución que tomei foi buscar xente nativa que marchara para a cidade ou outras aldeas. En terceiro lugar, outro atranco foi a falta de acceso a certos lugares, que teño resolto de varias maneiras. Por unha banda, se o lugar de recollida era unha valgada ou unha caída cara ao río, colocábame en fronte para ter unha boa visión do lugar. Por outro lado, se o informante non podía andar e a zona era de monte e non entraba o coche, teñen posto a miña disposición vehículos como un tractor para recoller a microtoponimia. Finalmente, un problema que escapa a man de calquera é o tempo, mas en días de chuvia ou neve dedicábame a facer traballo de gabinete na casa, pasar a base de datos, pasar do plástico a foto, completar a simboloxía, validar información sobre zonas vindeiras. E no caso de que botase moitos días chovendo, utilizaba o coche para facer a enquisa con mi. Este era o meu último traballo antes de chegar á información e comezar unha nova zona. Como último punto, teño que destacar o que todos e todas sabemos, que os topónimos non son etiquetas, nada máis, senón que agochan detrás moita información sobre etnografía, arqueoloxía, dialectoloxía, o que pode dar pé a milleiros de estudos posteriores. Como podedes ver na diapositiva, tedes aí algúns microtopónimos que recollín, como os chozos de Belocón, que están no Suído, que son refuxos de pedra no monte do Suído para os pastores, non? Ou a Pedra da Letra, que lle dá nome á zona e está situada no mesmo monte.
O seu nome venlle dado pola inscripción que ten, na que se lee ao parecer a palabra Armino. Antes de rematar, quero lembrar os meus compañeros do proxecto, dos que algúns se atopan aquí, e que seguramente poderían contar moitísimas máis anécdotas das que eu vos contei. Por outra banda, teño que agradecer a disposición e desinterese de todos os meus informantes, porque grazas a eles puide levar a cabo o meu traballo. Estes serían soamente algúns. Para finalizar, foi un placer para min compartir mesa con Anxo e con Lorena. Grazas. Bos días a todas e a todos. Eu, igual que María, quero comezar tamén agradecendo e felicitando as persoas e os organizadores que fixeron posible que este curso se levase a cabo, finalmente. E, en segundo lugar, quero agradecer de maneira especial o Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Vigo, que me deu a oportunidade de empezar a traballar na recollida da toponimia, que, por tanto, me puso en contacto con todo isto. Ben, preparei un pequeno guión, para que sigades un pouco que vou dicindo. O primeiro que vou dicir así a modo de introducción é como cheguei ao mundo da toponimia, un pouco xa o dixo Conchi tamén, e xa vos lo acabo de dicir, da man do Concello de Vigo, cando me encargou elaborar unhas unidades didácticas. Íamos explicar un pouco en que consistían estas unidades didácticas, pero vai falar Marta outro día sobre isto, entón, eran unhas unidades didácticas sobre toponimia, estaban dirixidas a rapaces e rapazas de secundaria, pois coa finalidade de que coñecesen a enorme riqueza toponímica que posuímos e a importancia que esa riqueza ten, non? Ben, a continuación xa vou pasar a contarvos como levei a cabo o meu traballo, pero creo que vos teño que dicir unha cousa que condicionou a miña maneira de traballar, é que eu non tive a oportunidade de recibir unha formación específica. Por que estou vendo, moitos dos técnicos que traballaron para o SIGA, por exemplo, recibiron unha especie de clases onde se lles explicou que metodoloxía aplicar, que material utilizar. Eu, por desgraza, por sorte estou no tendo agora, por desgraza non o puiden ter antes de empezar coa recollida. Si é certo que recibín asesoramento de algunhas persoas, sobre todo de Iván Sestai, que non está aquí, pero agradezo porque, deu unhas pautas básicas, díxome por onde podía empezar, como arrancar, despois de falar con el, despois de que me dixese que cousas tiña que recoller, un pouco como establecer a rede de informantes, os mapas que podía utilizar, boteime ao campo e comecei o meu labor de recollida na parroquia de Beade. Unha cousa que tamén quero dicir é que ao final, polo que estou vendo aquí, os resultados que obtiven e a maneira de traballar non foi tan diferente ao que se está explicando, non? A semana pasada Vicente falounos dunha metodoloxía moi clara. Eu apliquei o meu propio método, que fun perfeccionando pouco a pouco, a medida que ia traballando, se algo non me gustaba ou non me resultaba útil, o día seguinte probaba de outra maneira e así, ao final, conseguín o meu propio método. Pero, o que vos dicía, non dista moito do método que se está explicando aquí, non? Ben, desenvolvemento do traballo. En primeiro lugar, vou falar do traballo previo, e dentro do traballo previo, primeiro é a documentación. Eu consultei o catastro de Ensenada, concretamente o Real de Legos da parroquia de Beade, que é un índice onde aparecen unha relación dos veciños da parroquia e aí van aparecendo todas as propiedades que posúen e os nomes desas propiedades. Roberto Rodríguez dixo a semana pasada que este traballo de documentación é un traballo que se ten que facer a posteriori. Eu fixeno a priori e ademais creo que o fixen coa finalidade equivocada e non me foi moi útil. Aquí estáse dicindo que a finalidade debe ser unha finalidade de contraste, non para contrastar a información que obtese. Eu fixeno primeiro coa finalidade de eu facerme cunha listaxe e familiarizarme cos topónimos que me ia topar no campo, e segundo, para levar unha listaxe ao xunto dos informantes para poderlles tirar da lingua ou refrescarlles a memoria no caso de que quedaran en branco ou, para recordarlles algún topónimo máis, non?
non me serviu para isto, serviume para familiarizarme cos topónimos, iso sí, pero para levar a lista asuntos informantes non. Por que? Porque era unha lista enorme. Eu o mellor estaba entrevistando a unha persoa do barrio do Porto, para que vos fagades unha idea extrema, con Valadares e con Zamáns, e o mellor eu preguntaballe por un topónimo que estaba na outra punta de Beade, por exemplo, no barrio de Sá, que extrema con Castrelos e con Sárnoma, para que vos fagades unha idea. Beade é unha parroquia bastante grande, ten 7,5 km cadrados. Entón, como eu ao principio non tiña ubicados eses topónimos, pois non me valía, porque dicirlle a un home do Porto, pois preguntarlle por un lugar de outro barrio, pois non tiña por que coñecelo, non? E o segundo día deixei esta listaxe na casa e, bueno, retomarei na agora para facer, pois, o traballo de contraste, non? Consultei tamén o catastro actual, serviume, pois, para ir comprobando se tiña ben ubicados os topónimos, pero hai que ter moito cuidado co catastro actual. Eu non sei que pasará con outras parroquias, pero na parroquia de Beade é un desastre. Non coinciden os topónimos, a ubicación dos topónimos non coincide para nada. Hai topónimos que eu, polo menos, non topei. Nun barrio de Beade, por exemplo, estiven farta de preguntarlle aos veciños por a pescadeira, por exemplo, porque no catastro no catastro de Vigo viña a pescadeira por ali situada. Eu preguntei a pescadeira, ninguén me sabía dicir da pescadeira. Soáballes que podía estar en Sárnoma ou en Castrelos, pero en Beade, dende logo, non. Dentro do traballo previo é importante tamén a familiarización co lugar. Eu non coñecía Beade. Para min Beade era o Parque Forestal de Beade, pouco. Sustituín as fotos polo Google Zoom ou Google Earth, e entón ia mirando, pois, contrastándose e afinando a localización do topónimo, non? Unha cousa que non dicen con respecto aos mapas, é importante, ademais de familiarizarte co lugar, familiarizarte co mapa tamén. Para isto mellor é ir marcando puntos de referencia. Eu marcaba, pois, ao principio marquei a igrexa, o cemiterio, a asociación de veciños, o polígono industrial, o parque tecnolóxico, estas cousas que che van servindo a ti para controlar ese mapa, porque os informantes normalmente non saben moverse co mapa, non che saben dicir a miña finca é esta, é raro, non? Logo, pois, bueno, vas marcando puntos de referencia, incluso máis pequenos. Eu cheguei a marcar unha tenda de teas que se chamaba Cruz e Raya, porque todos os veciños do barrio onde estaba esa tenda, que por certo chamaban o barrio dos planchados, porque dicían que a xente era moi señorita aí atrás, e cando ían ao baile a todos coa roupiña moi planchadiña, con camisiña, entón os dos outros barrios que chamaban os barrios dos planchados. Entón acabei marcando a tenda esa porque todo o mundo me dicía: sí, neniña, ti non sabes onde está Cruz e Raya, non sabes onde está Cruz e Raya. Cruz e Raya, eu pensei que era o paso de peóns que había nun cruce. Eu dicía, bueno, pois o cruce, a raya, e ao final resultou que era unha tenda de teas, e, bueno, todo o mundo utilizaba para darme referencia, todo o mundo me daba esa referencia, non? Acabei poñendo ali o Cruz e Raya tamén, non como un topónimo, que se cadraou tamén, porque dende logo localizaba un lugar, porque todos os veciños falaban diso. Ben, en canto aos informantes é o máis importante de todo. Temos que telo moi en conta. Podemos ser moi expertos, podemos saber moito de historia da lingua, de etimoloxía, de filoloxía, de cartografía, que como non as informantes ou como non sexamos capaces de chegar a eles, non obtemos nada, non hai nada. Entón é moi importante, falouse aquí tamén, que hai que ser psicólogo, hai que saber escoitar, hai que saber reconducir a conversación moitas veces tamén, porque moitas veces son persoas maiores, están aburridas, nunca fan nada diferente, chegas ali, bueno, din que está a miña, empezan a contar de todo. Entón hai que saber tamén un pouco, porque, bueno, imos cun tempo tamén, hai que saber reconducir a conversación con sutileza, pero, bueno, hai que tantear aí, escoitalos, pero ao mesmo tempo que che vayan soltando o que ti queres, non? Logo, bueno, hai veces que non obtes información dos informantes, pois, polo que sexa, por desconfianza. Logo falarei dos problemas que atopei en Beade, a desconfianza é un deses, pero, bueno, no caso de que non che dan información, pois nada, pois vas a outro e xa está, tampouco hai que botar as mans a cabeza. Logo, moitas veces podes vingarte, porque eu recordo unha muller que lle chamaban a bombeira, espero que non haxa aquí ninguén de Beade, porque senón vou quedar un pouco mal, porque vou contar. Había unha muller que chamaban a bombeira, vivía nas bombas, que é unha coutada, que lle chaman así,
que eu pensei que a muller chamarían a bombeira porque vivía nas bombas. Pois non, é todo o contrario. Parece ser que as bombas chamase polo alcume que lle puseron os veciños o pai desta muller. Non sei se teño tempo, non sei como iréis a de tempo. Quedanche 7 minutos. Mira, vou fatal de tempo. Pois non conto a anécdota, logo nas preguntas se queredes conto. Conto. A ver, o pai desta muller parece ser... Isto é a orixe do topónimo, contaron os veciños, non sei se será así ou non, pero é o que me contaron. Parece ser que o pai desta muller, a bombeira, era un home moi fachendoso, que fardaba moito, un pouco exagerado, non? E gustaba ir cazar. E cando ia cazar, el dicía que mataba os coellos non con escopeta, senón cuns bolos de pan. Acabados de facer no forno da súa casa, que por certo chamabanlle forno de porta aberta. Entón el dicía, non, eu non vou coa escopeta, eu poño no monte, vou poñendo bolos de pan, e cando veñen os coellos, os bolos de pan están tan quentes que cando os comen estópalles dentro como se fosen bombas, e así os mato. E ia fardando tanto diso que a xente, eu creo que de maneira un pouco burlesca, non? Para burlarse un pouco del, pois acabaronlle chamando o bombas. E de aí tomou o nome, o lugar onde el vivía ou onde el cazaba. E logo a filla, pois chamalle a bombeira. Esta bombeira non me informou, por iso digo que me podía vingar, porque esta non me informou de nada. Saber, debía saber un montón, pero non me dixo nada. O que fixo foi despotricar do Concello, en canto me viu chegar con papéis, mapas e tal. Nena, ti ves do Concello? Pois o Concello, porque teño que pagar tal, porque teño que pagar non sei canto. Non me dixo nada, pero logo os veciños xa me contaron como era, e contaron toda esta. Como establecín a rede de informantes? Bueno, tivemos unha xuntanza cos membros da comunidade de Monte, se viñeches este tamén, Xosé. Aí coñecín o presidente da comunidade e este pusome en contacto cuns cantos informantes, tampouco moitos, pero bueno, cuns cantos informantes, e un deles moi bo, que me levou polo monte de Beal, un home maior, de 83 anos, Jesús, e a partir deses primeiros informantes, pois bueno, vas tendo contacto de outros, porque estes vanche mandando a asunto de outros, e así vas agrandando e, bueno, establecendo a rede. Que pasa? Que a mí, Iván Sestrai, cando falei con el, díxome 3 informantes por zona, como mínimo, polo menos. Eu, con 3 informantes por zona, non facía nada, porque a mí dabanme moi poucos topónimos, moi pouquiños. O día que me daban 10 topónimos ou 15 topónimos, marchaba contentísima para casa, pouquísimo. Eu vía que en Beade había moita casa, moito campo, e a mí con 3 informantes non me chegaba para nada. Entón, logo tamén hai o problema que moitas veces un informante che manda asunto de outro e ese outro, pois non che informa. Mellor dinche, si, vai asunto de fulanito que sabe moito e además gustalle falar moito, e ese vai che contar. E logo chegas ali e polo que sexa, que non che conta tanto. Entón, que fixen? Pois acabei indo porta por porta, petando nas portas. Moitas veces eu creo que non me abriron, porque igual me vían pola ventá e xa miraban que ia con papéis e cousas, ou pensaban que ia vender e non me abriron. Entón chegou un momento que iso que probaban todas as casas. Ao principio ia seleccionando. Aquela casa bella que tiña un terreo máis ou menos grande, que tiña animais, se tiña hórreo xa mellor que mellor, pois petaba. O mellor vivía unha persoa maior, pero resulta que xa non lle regulaba moito a cabeza e non valía. Entón chegou un momento que petei en toda canta porta vía. E bueno, e así pois fui facendo, non? Xa vou acabando. Problemas que me atopei relacionados cos informantes, pero tamén coas peculiaridades da parroquia de Beade. A desconfianza da xente. Falou María, falouse xa moito aquí. Eu vivina, quizáis porque o mellor non se falou moito de min, o mellor da comunidade de Montes deberon informar máis a parroquia, non? De que andaba por aí unha rapaza buscando toponimia. Pero eu creo que hai que ter en conta as peculiaridades de Beade. Por Beade pasa o segundo cinturón. Por Beade pasa o vial da Universidade, a Estrada Clara Campo Amor. En Beade está o Parque Tecnolóxico, que moitos pensamos, eu incluída, que está en Valadares, sobre todo, non é así. A maior parte do Parque Tecnolóxico está en territorio de Beade. E agora están facendo hospital, que son moitos campos os que levaron por diante co hospital. Entón a xente está moi farta, moi escaldada de que lle leven un cacho de finca ou a casa. Entón cando me vían chegar, pois, nena, ti non ves a nada vos, ti traes moitos papel, non ves a nada vos, amén. Entón aí tiña que convencelos, e bueno. Outro problema é o abandono dos campos.
Ten moitos campos, Beade segue sendo unha parroquia bastante rural, se temos en conta unha aldea, pois, por exemplo, onde recolleu María, non, pero, bueno, relacionado co centro de Vigo, segue sendo moi rural, non? Hai moitos campos, non hai edificios, ni nada disto, pero os campos están abandonados, a maioría. Iso supón un problema, porque se os informantes non te levan os campos, tes que ir ti. E se nos campos non hai xente traballando, pois a dificultade é maior. Outro problema, moita xente de fora. Hai zonas enteiras de Beade onde vas petando polas casas, non, é que aquí somos de fora. Mire, non sabe se me pode informar, se por aquí vivir alguén maior. Non, non, é que xa che digo que por aquí, neste camiño, naquel outro, xa somos todos de fora. Entón, iso, pois claro, dificulta, non impide. Ao final, pois, bueno, haberá que dar máis voltas, haberá que botar máis tempo, buscar máis informantes. Se vas ao campo pola mañá e non hai ninguén, pois vas pola tarde a ver se hai alguén, e se non vas o día seguinte e ao final vas facendo. E xa xeito de conclusión, pois iso, o importante, que tamén se dixo, pero repito, son as ganas de facelo. O cariño, é que iso é moi importante. E termos o convencemento de que o que estamos facendo é importante, que o é. E con iso, pois, bueno, creo que se van superando os atrancos que se atopan e bueno, que o traballo sai adiante. Nada máis, moitas gracias. Bueno, ahora toca a min, deixarme xa todo moi complicado, pero bueno. Nada, en primeiro lugar, dicir que unos aos agradecementos que xa fixeron elas. Quero facer os meus propios. Por unha banda, o feito de que hoxe eu este aquí é porque teño que agradecer a persoa de Xosé Lois Vilar, que sempre está aí animándome a loitar neste campo. Bueno, despois xa de nacemento pola miña bisavó Aurelia, que foi quen me soubo transmitir todos os seus coñecementos. E despois outra das persoas que influiu neste achegamento ao espazo da cultura no Valmiñor foi Xilberte Manso, que me descubriu e me abriu a porta do Instituto de Estudos Miñoranos. Para que nos poidades adentrar nos meus inicios como recolledor de toponimia, debemos remontarnos ao ano 2008, cando se me plantexa dende a escola a realización dun traballo de toponimia no que se nos quería chegar a mesma pois a partir dos nomes dos nosos barrios, non? Foi un traballo que non está plantexado que tivera as dimensións que obtivo posteriormente, porque, posto que nunha parroquia como é Baíña, no concello de Baiona, 7,6 km², que recollera 1.200 topónimos. Cabe destacar aquí que a Xunta de Galicia, co seu proxecto de toponimia, xa tiña dada por rematado a parroquia, cuns 190 topónimos, aos que na súa maior parte estaban dislocados no seu lugar original ou ás veces inventados, pero bueno, iso son palabras maiores. Cando comecei coa recollida, teño que comentar que eu partía dunha base de nomes moi pequena, é dicir, eu só sabía os nomes que viñan dados na casa, porque eran vellas que temos automadas, etc., as que estaba relacionado desde pequeno, por exemplo, era a torna, o campo ao que eu iba a levar a leite a boa cando está pasando na erva, dende moi pequeno, ou a Porta de Nande, que era unha viña que ainda vendimamos hoxe en día, e que eran estes dous nomes dos que eu partía, tiña eu como toponimia de Baíña, era a Torna e a Porta de Nande. Entón, cando comezas a recollida, pues daste conta que hai moita disparidade máis que desde dous nomes que ti coñeces, non? Por iso todo descubrín que todo na parroquia está nomeado, dende unha simple pedra que nos delimita como parroquia, que recibe o nome de Marco, ata un lugar que servía de paso no río, como son as espoltras do Río Grande, ou, por exemplo, os 18 muiños que hai no río Baíña, que este mesmo río, dende a súa desembocadura ata o seu nacemento, que pode ter 3 ou 4 kilómetros, pois ten máis de 20 nomes, dependendo da súa realidade, non? Entón, comezas a concienciarte de todo o que temos como pouco dende unha etnografía propia ata unha historia que cambia de barrio en barrio, que nos dan a toponimia un cambio tamén que se debe ter en conta, porque, por exemplo, no noso barrio de Fontes a un monte chamase Monte Alto, pero os da parroquia do lado de Laredo xa non chaman Monte Alto, xa chaman as Pinisas, e se dices que é Monte Alto podes ter
tes problemas cos informantes, si iso non é Monte Alto, iso son as Pinisas toda a vida. E niso, pois, despois os informantes, cando te levan ao sitio, din, bueno, isto aquí xa é territorio de Belasar, isto aquí son nombres moi remotos. Son nombres, cando por exemplo, este que comentaba antes, Xosé Lois, que é un informante que sempre destaco, non? Chámase Manolo Gafas, e cada vez que vamos a pedirlle para salir con o campo sempre ten problemas, porque o ten ácido único, ou ten non sei que máis, entón todos son problemas para él, e que ese é o que dicía que él sabía os nombres de Baíña. Os nombres de Belasar xa eran nombres moi remotos. Ben, entón, falando disto, pois tamén temos é que non só cambian nin os montes, cambian os nombres de rejos, de eiras, etc. Porque, por exemplo, a rejeira da Sorda para a Baíña e para os de Baredo a rejeira da Famaloria, claro que significa. Pero bueno, iso deixamos yo a Gonzalo Navaza. Dicir que non tocan a metodoloxía, non sei que máis engadir ao que dixeron as compañeras, posto que eu tamén seguín a metodoloxía utilizada polo Proxecto Toponimia de Galicia. Ainda que debo apuntar que nun primeiro momento pasoume como Lorena, que me fixen o campo así, cun simples mapas descargados do SISPAC, do portal que teñen en internet, do que descargaba pois folios, enchía despois aquí de bolígrafo de articulador, bueno, facía unha trangallada e despois pois pasaba unha cousa un pouco máis oficial, non? E de pasando pois cando caidades. Non espera por mí, pois senón. Ben, no punto que respecta ao traballo previo, teño que dicir que si houve unha revisión dos mapas do IXN e do catastro, ademais dunha lectura pormenorizada do apartado rural do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Baiona, no que te das conta que non se debe facer coa toponimia. Eu pensaba que iba a aprender algo, pero nada. En el dinme conta que moitos dos nomes que nesa recollen ou ben están dislocados do seu original lugar, ou ben inventados, ou mesmo captado por parte do funcionario unha parte pequena do topónimo, pero non a outra. E así temos nomes totalmente ficticios, como por exemplo o Camiño das Lavandas, que nadie chama o Camiño das Lavandas, en tal caso será o Camiño da Lavandeira. Ou outros dos que xa non captaron nada, non captaron a primeira parte nem a segunda, como o Camiño das Mimosas en vez do Camiño das Feiriñas. Houve tamén unha consulta do nomenclato da Xunta de Galicia, que tamén foi indispensable, como comentaba Vicente, pois para saber moita da ortografía dos topónimos que dubidamos. A busca de informantes respecto ás miñas compañeras que traballaron en zonas alleas ao seu coñecemento, eu, ao ser nativo, pois casi todos somos ou veciños ou familiares, ou, é dicir, os que somos nativos non temos os problemas que poda topar outro tipo de xente, non? Entón, pois, tes unha maior relación cos veciños e unha maior soltura a hora de falar, e que eu dixo non teño moito problema tampouco. Un feito que me fixo chegar a moitos dos informantes, que non quero dicir que vos anime a ir, é ir ao maior encontro dos veciños, que é a misa dos domingos. E aí xuntanse todos, ainda que non os conozas, acabas te relacionando con uns con outros, bueno. Dicir tamén que non tiven a desconfianza que tivo, por exemplo, María ou Lorena nas súas recollidas, ainda que, bueno, sí que había a veces por parte de algúns informantes así, alguna metedura, como dicir, bueno, rapaz, ti cando fajas o traballiño, despois xa non vienes a pagar, e cosas así. Ainda así, un dos graves problemas que atopamos nesta recollida, posto que é o feito de que ainda non este rematada, é a pouca disposición, non é que non queiran mostrar os informantes, porque os informantes están dados a darnos toda a súa información que teñen, pero na súa maioría ou teñen problemas de saúde, ou, bueno, sempre teñen as súas carencias. E fai que, por exemplo, nunha aldea que hoxe está deshabitada, dentro da parroquia, que se chama Aldea San Cosmo, onde estivo a orixe do mosteiro de Santa María de Oia, que é a existencia dun pequeno eremitorio. Viven na actualidade 5 habitantes, que eses 5 habitantes abandonaron a aldea lá polos anos 70, baixando a vivir para outra máis próxima, e esa aldea quedou abandonada, os campos quedaron a monte, entón houve un abandono dese traballo agrícola que había noutros tempos, o que non dá lugar a que se esquezan os topónimos, porque nesa aldea, eu non sei canto pode ter
hai unha densidade toponímica tan grande como hai na parroquia, na que é a parroquia centro hoxe en día. Por iso que debemos destacar unha gran densidade de toponimia, pese a levarse a case 70 anos deshabitada. Posteriormente ao traballo, dalle un momento para adiante ou para atrás. Bueno, iso era o que comentaba eu de que do plan xeral a imposición de nome de camiños non se axuda a conservación da toponimia. Por exemplo, aí temos o camiño do Campo de Fontes. Ninguén sabe que existe o camiño do Campo de Fontes, e pola contra si saben que existen nomes moito máis bonitos, como pode ser o camiño de Xanferro, que mostra moita máis antigüedade que o camiño do Campo de Fontes, ou o camiño do Visiño. Ben, isto era unha parte da que tamén ten que ter en conta as comunidades de montes, a parte da toponimia. Os topónimos traen detrás de sí pois unha etnografía, unha arqueoloxía que non se común a todos, e da que debemos tomar parte, pois non deixando a acabar no estado onde están acabando pois os 19 muiños que ten o río de Baíña, non? Este, por exemplo, puxen aquí así a modo de exemplo. Dos 19 muiños só traballa un, que é o muiño de Arrelo, o muiño de Nita, que é a persoa que está aí moendo, que aínda moe para todos os veciños. Vamos a ver, aí está. Ben, posteriormente ao traballo de campo, existe pola miña parte un estudo, penso que a fondo, demostra a documentación que existente sobre a parroquia de Baíña, tanto no Arquivo Histórico Municipal do Concello de Baiona como no Arquivo Nacional Histórico de Madrid ou o Arquivo Simancas. Destes arquivos é imprescindible ver, dende o meu punto de vista, pois a lectura dos libros cobradores de foros, neste caso centrados pois no que sería a Colexiata de Baiona e o Hospital de Santi Espíritus, aínda que, bueno, cada un de vos pois teríades que adaptar ao mosteiro que cobrara rentas e foros nese lugar, como tamén pois hai hai grande información sobre o mosteiro de Santa María de Oia, do que están a maioría dos documentos da época pois transcritos. Ademais, como xa se mencionou anteriormente, da transcripción e lectura das respostas xerais do catastro de Marqués de la Ensenada, no cal aparece unha relación bastante importante xa dende os diferentes muiños que se conservan dende esa época ata a actualidade, que teñen o mesmo nome, ata, por exemplo, nomes de persoas, como falara a ver nunha primeira charla, que dan logo nomes a toponimia. Ben, houve tamén unha consulta anterior, no momento anterior, para que miredes o estado no que están moitos dos arquivos dos nosos concellos. Neste caso é un libro curador de foros do Hospital de Santi Espíritus de Baiona, están bastante mal estado, e deles extraemos moitos dos nomes antigos que nos valen para compararlos cos actuais, que na maioría dos casos podemos falar de pervivencia no tempo, de nomes con máis de 300 e 400 anos de antigüidade. Así atopamos, tal como vos puxe na presentación, nun documento de 1650, xa topónimos que se conservan na actualidade, nunha área que pertencía ao Hospital da Caridade de Baionés e no que cobraba os respectivos foros, como é o caso de o campo de esa do Pereiro, o coche que se dice da Costa, que están tal cual na fala ainda viva como topónimos vivos na actualidade, despois dunha chea de que pasara unha chea de tempo. Que máis pode dicir? Vamos a ver. Ben, aquí o que fixen foi, a partir dunha imaxe antiga da miña colección tamén de postais antigas de Baiona, fixen o que sería unha reconstrucción do que sería, aínda que aí faltan moitísimos topónimos, porque xa non me daba para máis, unha das partes da parroquia que perdeu máis densidade de toponimia porque está máis urbanizada, está máis cerca da Real Vila de Baiona, esas cousas. Entón, que fai que existe unha perda de toponimia, pero bueno, aí podes atopar os casos máis singulares, desde os muiños todos que hai nesa zona, nesa pequena zona. Hai moitísimos máis topónimos que hai, pero non me entraban na foto. Entón, por todo o anterior, quero vos animar a que vos mergulledes neste gran mundo, que non só apoia os nomes de lugar, senón que trae implícito antropoloxía, etnografía, etc. A ver se podo comentar alguna das... se teño tempo.
A mí se me veía. Isto vai. Ben, das primeiras imaxes que se pasaron, esta por exemplo, é de destacar, porque chamanlle a Cova de Jonás. E por que chaman a Cova de Jonás? Pois resulta que un día estaban reunidos os veciños en torno a esa pedra e saiu un home dentro da cova ensinando así a cabeza, entón aquí lo vai e di aí sale Jonás del vientre de la ballena. Entón quedoulle a Cova de Jonás. E toponime, pois que se viva na actualidade, e isto mostra do que non se debe facer con moitos do noso rico patrimonio, e que dentro de uns anos alguén preguntará por que chamaba a Pedra dos Defuntos. A Pedra dos Defuntos era un lugar onde paraban as comitivas fúnebres, e podedes ver o estado que tiña antes e o estado que ten agora pola ampliación dun camiño, colleron unha metralladora desas e fixeron a pedra. E non hai nin pedra de defunto, nin cruce, nin nada. Aquí queríame parar, porque isto sí que foi unha cousa na que sempre me deixaba a bisabúa aí no tocante a Fonte Santa. A Fonte Santa é unha fonte que está no pobo de San Cosme, e que na súa fachada principal, que se atopa aí a man esquerda, podemos atopar la iso de Limosna, don Bartolomé de Losada, año de 1752, e que traía implícita unha lenda que a bisabúa contábame, que resulta que detrás dela existía un tesouro composto por un saco de coiro de cervo cheo de libras esterlinas e unha cruz de ouro. Entón había aí unha relación dos mouros cos británicos, bueno, ela non sabía moi ben. Entón sempre comentaba que o tesouro da Fonte Santa había que ir a buscalo cun libro que tiña un home de San Cosme, un home de San Antón, que ese libro podría ser o famoso Ciprianillo, non? Entón sempre ia a las 12 da noite, nunca entendín, porque teñen que ir aos sitios. Se xa é o sitio malo, ainda va a las 12 da noite, ainda peor. Entón iban a las 12 da noite co libro e un alumeaba ao que estaba acabando detrás da fonte. Outro facía o círculo de Salomón, que era o círculo este que leva así unha estrela tal, e metíase dentro lendo o libro. Entón, sempre cando topan algo ali, empezan a sonar estrondos de trono, non sei que, bueno, o conto é sempre que bates nalgo, sempre había tesouros, xa. Entón, empezaban a oírse ruidos de carros baixando polo camiño, bueno, era a lenda que me meteu en todo este mundo, podese dicir que sea a lenda da Fonte Santa. Bueno, esta é outra das fontes que na actualidade mostra este estado ruinoso. No seu tempo, pois tiña que ser un exemplo dunha bonita construcción popular, como é a Fonte das Pulgas ou a Fonte do Municipal, que xa está en plena ladeira do Alto da Mata, entrando xa na Salvadroga. Despois isto é o exemplo do que comentaba antes o Severino, da importancia de todas as presas, de regadío, de levadas de muiños, como é o Presote. Son as pedras que están aí, hoxe ninguén sabe que era unha presa, nin que era nada presa que un paso no río. A importancia que tiveron as festas populares, neste caso é un palco da música que se atopa no adro da igrexa, e do que tamén circulan historias alrededor del, etc. Ben, que máis? Ben, esta despois é unha zona dos montes que máis densidade de toponimia teñen. Aí foi nunha das visitas con José Manuel, un dos informantes, no que se pode mirar que aí hai poucos tamén, porque non poden poñer máis, pero por exemplo aí a sentinela, a visaxe tomada dos montes, o tombo, estamos dentro do outeiro furado, pola parte de atrás queda un outeiro das campaíñas, e dicir, aquí todos os outeiros, regueiras, saltos, tombos, lombos, está todo absolutamente nomeado. E atopamos unha densidade moito maior. Isto é o exemplo tamén de outeiros que teñen nomes curiosos, como é o outeiro que abanea, porque se que se movía, preguntando yo unha abella, resulta que tamén lle chamaban outeiro do Berce. Despois, na parroquia temos exemplo de familias labrejas fidalgas importantes, como era a Casa dos da Cova, que se había o gran lugar que tiñan feito con cartas de migración. No cal se atopa tamén gran importancia da densidade nesa zona, como son as Pereiras, o campo da igrexa, que seguramente pertencía á renda da igrexa de Baíña, as Portas, a do Femia, que non aparece aí, pero tamén está por aí por esa zona. As Prevensas é un nome que sempre temos aí, porque hai xente que di que non son fervensas, que son prevensas.
Hai lío entre uns informantes e outros, tamén na parroquia de San Cosme, na que temos problemas de recollida de toponimia, e aí esa foi unha imaxe na Darse da Vesta que aparte ese día cada logo había aí unha Vesta. Entón xa... Ben, esta é unha das zonas de maior densidade da parroquia, a zona na que se atopan a maior parte dos campos agrícolas, e é unha zona das máis explotadas na naturalidade. Puxen esa imaxe aí porque é a imaxe que Celestino Barreiro Granja, está aí na imaxe, vía da paisaxe, non? Para o que nos, como dixo Xosé, o mar é unha masa homoxénea de agua, o monte pasa o mesmo aos informantes da terra, non? Para eles está todo completamente nomeado. Para o Camín iso, aí non había nin o campo da fome, nin o campo do Grejo, había Portenalde e a Torna, como dixen antes. Eu estaba, pois, ignoraba toda esa densidade que había. Bueno, nada máis, deixo tempo para preguntas, non? Ben, pois abrimos temos un tempo para preguntas, pero quería dicirvos unha cousa que me esqueceu ao principio, e, bueno, como todos puidemos oír, estas intervencións foron froito do traballo de preparar cada seu relatorio, pero tamén dun traballo que pasaron de coordinación entre eles para non repetiren información e que puidésemos, bueno, pois ter a sorte de escoitar estas cousas tan coordinadas, non, esta exposición. Entón, moitas grazas polo traballo extra que pasaron. Ali hai unha pregunta. Bueno, a primeira para Dolores, que non me ficou así moi claro en que cadro se desenvolve a tua actividade, para Anxo, que queres facer o día de mañana? Responde a primeiro e despois eu. Refíreste a que concellos? Non, refírome en que cadro se inseriu a tua investigación? En que proxecto máis global? Dentro do proxecto Toponimia de Galicia. É dicir, estiven traballando, como dixen, en concellos máis que nada do interior de Pontevedra, Tralama, Fornelos, Cerdedo, e despois tamén estiven en concellos de Ourense, non realizando todo o concello, senón completando zonas, e tamén en Taboada. Desplazabas ata ali diariamente? Sí, ata 2 horas e media cada día. Para lá, 2 horas e media para cada, e me socando por ali. Sí, 6 horas no coche estiven. Non sei se queres que che... Non, era só iso. Ben, eu tamén teria que dicir que me esquecín de dicirlo, que ainda que nun primeiro momento foi unha recollida de campo así ao monte, despois sí que houve unha colaboración directa co proxecto de Toponimia de Galicia, cedéndonos aos ortofotos e diferentes mapas, a súa metodoloxía, etc., a que despois eu me afixen e tomei como propia. No respecto á pregunta, pois a mí me gustaría estudar historia. Ahora, ao feito hai 4 meses quedan. E que comedes en Baiona para ter tanta enerxía? Solo coas vistas aquelas. Había outra pregunta por aí. Sí, bueno, primeiro un comentario. Eu hai uns anos estive facendo unha pesquisa, non era de toponimia, era sobre lendas tradicionais, e de paso preguntei sobre toponimia. Cheguei a recibir ameazas encubertas dun familiar porque pensaba que me estaba metendo en cousas que, segundo él, non debía. Agora se está co sogro no nicho criando malvas, xa non é un problema para min. O segundo, agradezo a Lorena os comentarios sobre o catastro del Senado. Tinha pensado ir primeiro a validar o catastro del Senado, Real de Legos. De feito, quería pedir fotocopias do libro inteiro, que me costaría uns 100 e pico euros, pero agora, coa nova decreto da Xunta, costaría 2.000 e pico euros, así que aí queda. Xa sei que non é tan útil. Bueno, non é útil para o que utilizei. Para o traballo previo, o traballo previo, porque agora xa estou máis metido en toponimia. Para o contraste seria a Pontevedra, calculei que os 100 euros, para ver que teria que ir a Pontevedra, a pegada ecolóxica sería menor en fotocopias que en diases, peases e tal. Non paraste tanto ti, Lorena, como Anxo, paraste de descargar os programas do SIXPAC e do SICA,
O Gulfún, entrei 3 veces a terceira vez, me abriu a ventanita, se ves moitas veces vas ter que pagar. Sí, é que... O Sixpack e o Sixpack, bueno, a pregunta é, podes descargar eses mapas a un 5.000 para empezar a facer un pouco de algo? Sí, están na rede, podelos descargar. Si eu descarguei en PDF, Que eu descarguei Sí, algúns, un hai moitos anos, pero agora non sei se non sei entrar ou non sei se hai que pagar tamén ou está registrado. Para os mapas ou para o do... Para os mapas. O Gulfún, que lle? Non, os mapas eu, por lo menos, non descarguei nos normais. eu no comentario que fixeches do catastro de Marqués de Ensenada, sí que animo a xente a consultar o PARES, o portal de arquivos que comentou Gonzalo Navaza, que aí, pos a nome da tua aldea, eu puña Baíña e aí había miles de libros, cobradores de foros de Mosteiro de Oia, de todo o que da desamortización do século XIX, toda esa documentación foi a parar a Madrid. Non todo, Bueno, o sea, sí, bueno... A Extra Madrid subiron de 7 céntimos a 12 euros. A Extra Pontevedra subiron de 7 céntimos a 1,5 euro a reprografía. Sí, bueno, descarga tamén. O que está digitalizado, que non está todo. Aquí despois, si quero dar un vistazo, teño transcrito un dos tomos de catastro Ensenada e... Pero o catastro de Ensenada para non gastar os cartos, o mellor é irse coa pegada ecolóxica esa, irse ao arquivo de Pontevedra e... Non me dependo de días. Xa, quero dicir que valer unha parroquia de tamaño medio pode levar 20, 22, 24 horas o que che leva, vas 3 días al día e valeralo todo e apuntas. Iso é importante. Sí, eu botei 3 días. Sí, non é preceptivo, pero para familiarizarse, como dicía Lorena, penso que é moi importante. E depois vai facer o contraste que vai facer el agora, dir, bueno, aquí teño, normalmente, pois, en unha parroquia de 8 km cada, vai sacar 400 ou 500 topónimos, que é moi interesante, decir, teño aquí 15 ou 20 topónimos que non mos di ninguén, pois barrio por barrio hasta que che digan ou é que se perderon. Perderonse do catastro de Ensenada aquí cun vosso informante non se perdeu prácticamente nada. E máis, penso que iso é importante facer, o que non é, como se fixo en algún sitios, é contratar por un ano o técnico de campo que se facía polo plan Labora, e como se dixo aquí xa, dixo Roberto, botalo ano inteiro facendo un baleirado do catastro, un baleirado tal, porque iso é perder o tempo. Hai que ir ao campo, que é o que queremos. Isto é un traballo de toponimia que é unha recollida oral. No catastro xa o temos. O problema do catastro é que está mal, está dislocado, está castelanizado, entón, pero sí que é importante como traballo complementario. E aparte do catastro, libro de... Ti, por exemplo, que parroquia querías recoller? Miras o mosteiro que hai ao lado, a colexiata que hai ao lado, e aí vai haber documentación, sí que se conserva. E iso é importante facerlo. En vez de ler unha novela, ler iso. Que va, iso é... Non sei, non deixan facer, ti vas ali, deixan o libro, pero ou te fan fotocopias ou te deixan levar unha cámara e facer fotos. Incluso, se te deixasen pasar, mentre ti pasas, gravar un vídeo, vas a casa no ordenador, faz pausa e... Pois mira, aquí somos, non sei se hai 100 ou 104 persoas matriculadas. Unha das conclusións é levarlle unha carta ao Ministerio, a Xunta, non, iso é real. Por exemplo, nós fixemos moito baleirado, por exemplo, fixemos todas as causas militares do 36, 39 e 40 do Valmiñón, son 27 causas, son 3.000 fotos. E é o exército, vas ali, deixante só, podes roubar o que queras, non se dan nin conta. Chegou a hora de comer, non se te a comer. Eu quedei ali, fomos 2 persoas en 2 días, con pegada ecolóxica de Ilostoferrol, pero non é outra cosa, e pasamos unha cámara bot, e fixemos 3.000 fotos. E non hai problema, porque noutro arquivo do mesmo estado si hai problemas, e que é ridículo, xa de 7 a 18, que iso non ten palabras. Mas o problema é, ti como investigador, o mellor, traballas todo o día, queres a noite na casa, dicir, vou mirar isto. O Marqués, este baleirado que fixemos das causas militares, están colgados na nosa página web do IEG. Pode estudarlos quen quera. Xa os transcribimos. A idea é que sí, pero bueno, depende todo. Perdón? O traballo teu foi a través do Concello. Sí. Sí, bueno, é un proxecto que está levando a cabo o Servizo de Normalización do Concello e da Universidade tamén.